Cambados subirá o nivel medio de restricións polo incremento dos casos activos. Detrás desta situación atópase un novo gromo familiar que afecta ademais o concello de Meaño. Nos últimos días vimos como no concello de Cambados foron aumentando os casos activos. Se confirmaronme que se trata dun gromo que ven dun brote familiar e que afecta tamén a outro concello, neste caso tamén a Meaño. Esperemos que quede aí e que nos sigamos aumentando. O aumento de casos activos na vila do Albariño vense rexistrando xa dende hai días. Este incremento se ven detectando xa non desta semana, sino incluso da anterior, e íamos aumentando un a un os casos, pero sí sabíamos que isto ia en aumento. Novamente estamos falando de casos asintomáticos, por eso é o motivo de que seguise en aumento, que non tivesen ese control. O incremento de casos tradúcese nun endurecemento das restricións. O Comité Clínico que asesora a Xunta propuxo que o municipio pase a nivel medio. Os cambios que entrarán en vigor na medianoite do sábado afectan sobre todo a hostalería. A súa capacidade redúcese o 30% no interior e o 50% no exterior. Unhas medidas que coinciden xusto no arranque da primeira quincena de xullo. Está claro que agora é cando en Cambados, e na maioría dos concellos igual, non nos atopamos con un maior número de visitantes que veñen e poden disfrutar desas vacacións tanto de xullo e de agosto. Por eso digo que esperemos que soamente se trate dunha semana, posto que tampouco é que os casos sean un número moi excesivo. Este non é o primeiro gromo familiar que obriga a Cambados a endurecer as restricións. En maio, unha situación semellante levou o municipio ao nivel máximo. A día de hoxe, o concello rexistra un caso máis que onte, situándose nos 15, cunha incidencia acumulada a 14 días de 112 e a 7 de case 95.